Ás portas dos grandes xantares do Nadal, semella cada vez máis complicado dar cun menú que non nos deixe na bancarrota. A tenreira polas nubes, o polo tamén subiu, como os ovos, o marisco nin che conto. E ata nas sobremesas acabamos deixando un ril. Si mides un solomillo, está de ternera a 40 euros, e iso é carísimo. Ternera vinda unha barbaridade, subiu por lo menos 5 euros por kilo. 5 ou 6 euros, controlei iso, A carne está moi cara. De feito, os alimentos clásicos destas festas encarecéronse un 5% de media. E váiase se nota, está todo polas nubes, pero nós os galegos somos moito de costumes e hai quen non está disposto a alterar o menú por nada do mundo. O de todos os anos, o 24 bacalao e o 25 capón. E unha vez ao ano e en estas datas, pois tampouco, se podemos, pois o faremos así. Uns camaronciños, unha paletilla de cordero. Precisamente o cordeiro, rei das mesas nas festas, non vai ser tan abundante este ano por mor da lingua azul. E iso vaise notar no prezo. Este Nadal custarános un 10% máis. Pero ante todo isto, hainos que son auténticos expertos en materia de aforro. Vou ao congelado. Eu non vou ao fresco. E as vieiras, pois sí. A ver se fago propaganda, a 30 euros, hainas ben boas, o kilo, pero ahora baixou moito cerdo, e mira, unha carne ben fresquiña, ben da boa, tamén, se saben preparar ben, sabe rica. Axustamos os cintos, pero nas mesas galegas este Nadal vaise comer de 5 estrelas. Bueno, pois a ver, se están pensando en meter carne, sí o sí, no menú de Noiteboa de Nadal, que serán a maioría de vostedes. Bernardo, como van os prezos a día de hoxe? Como diría un carniceiro profesional, imos por partes. Para empezar, a tenreira vai pola banda das caras. A carne picada sobe un 25% e os cortes para estufado un 24%. E se falamos de entrecosto, a cousa tampouco mellora, arredor dun 16% máis caro que o ano pasado. Son prezos que se moven entre os 18 e os 28 euros o kilo, segundo o corte da tenreira. Para quen busque alternativas máis accesibles, están as aves. O polo mantén unha subida máis suave, cun custo arredor dos 7 e 8 euros kilo. O pavo, moi típico en ceas familiares nestas datas, está máis alto que anos atrás, agora rolda os 9-10 euros o kilo, bastante por riba do que custaba hai uns anos. Outro clásico, o coello, tamén subiu, aproximadamente un 11% máis, segundo as últimas estimacións de consumo. E que pasa co porco? Pois o porco é, dentro do posible, a carne máis amable pro peto. Cortes como a costela ou a costeleta podemos atopalos dende os 8-9 euros por kilo. Aquí pode influir, como temos contado aquí no termómetro, a crise da peste porcina. Así que toca comparar, planificar ou mesmo reinvertar algún plato e darlle voltiñas á cabeza. Pero digo eu, outro dos clásicos en moitas mesas no Nadal. Que pasa co cordeiro? Como vai de cantidade e de prezo? Pois imos ata o mercado. Alba. Pois, Bernardo, imos preguntarlle aquí a que máis sabe. Consuelo, que tal? Moi bo día. A ver, que todo o mundo se está a preguntar na casa, véxote por aquí xa co cordeiro, a canto temos este ano o cordeiro? Pois mira, está a 20 o medianiño, que é moi tierniño, por medio so cuartos. Despois, se queres unha patiña ou unha paletilla, 25, pero ese tierno de todo, espectacular. Logo hai o lechazo pequeniño, a 25, hai cabrito a 28, o pequerrachiño, e despois tamén hai cabra boísima a 11 euros, hai de todos os precios. Pero este ano vai un pouco caro, non? Sí, porque hai pouco, escasea un pouquiño, sí, pero bueno, eu vou, para os clientes vounos a surtir ben, sí. Hai pouquiño, por qué? Marcha para fora, non temos... Sí, penso que sí, que marcha un pouquiño para fora, como a ternera tamén. Subeu 3 euros en kilo porque mandan moito para fora, entonces ou apagas ou quedas sen el. Bueno, pero en Nadal hai que facer aí un esforzo, non? Un esforzo, claro, e senón tamén hai capón a 12 euros boísimo, solo de millo, tes perdiz tamén de monte espectacular a 15, hai de todo, hai varias alternativas, pero o cordero non pode faltar. Non pode faltar nunca na mesa de Nadal. Estábamos a ver por aquí traballando, que o corte, que o que máis se leva a xente agora para o Nadal? Bueno, agora moita chuleta, tamén é pata de atrás, para asar, para o forno, medio cordeiro, porque claro, se son 6 ou 7 personas na familia, tes que levar medio, sí. Precisamente eso te iba a preguntar. Algún truquiño, algo así para poder aforrar e que non nos falte este manxar na mesa? Pois mire, os clientes os fun avisando fai mes e pico. Fai un mes e medio que lle fun avisando que o foran levando.
porque ao millor levaron o 19 a 20 e ao millor víspera de Nochebuena hasta 22. Entón terei que levalo xa. Sí. Por si acaso, non? Ímolo levar xa. Bueno, e para quen non lle guste o cordeiro ou que non quera pagar eses 20-25 euros, que podemos levar? Pois mira, hai cabriñas, xa había dito, a 11 euros, e o capón tamén sale moi ben de precio, un caponciño de 3,5 kg, 4, a 12 euros non é caro tampouco, é solo de millo. E despois tamén hai outra alternativa, o polo de sempre de todo ano, de corral, a 6,60. Que eso non falla, non? Que eso non falla, sai no todo ano. É dicir, opcións hai. A opción hai, de primeiro perdí, de segundo cordero ou cabrito, e de terceiro turrón. E de postre, un pouquiño máis de chuletilla, non? Claro. Pois nada, deixoche por aí que sigas traballando, Consuelo. Moitas grazas, compañeiros. Pois xa vedes aquí os conselliños, planificar e, sobre todo, se non, pois tirar de inxeño un bequiño, compañeiros. Un biquiño, Alba, unha 19 minutos, pois